somos do primer curso de vitivinicultura e a través deste traballo queremos mostrar a evolución da viticultura no ámbito das mulleres. Non sempre houve igualdade nesta protección, pero a día de hoxe casi se pode contemplar. A través deste traballo queremos mostrarvos todo o proceso de evolución. Que significa o viño para ti, Lola? A ver, o viño para min significa vida, significa medio de vida. É dicir, que nós do viño, no noso traballo das viñas, vivimos. Por eso, para nós, o viño é vida e medio de vida. Pois, en principio, pois é unha forma de vida, unha forma de saída ao mundo laboral de moita xente da nosa zona. Bueno, para min o viño un pouco é a miña forma de vida, a miña paixón, a miña forma de entender a vida, non? Sería difícil traballar de outra cousa ou sería difícil adicarme a outra cousa, que non é simplemente un traballo, un hobby no que te entreter despois, co que sigues falando despois, o sea, no meu caso, pois vai ligado á miña forma de vida. Eu penso que é unha maneira de transmitir pois, unha cultura, unha paisaxe, unha tradición, incluso un clima, é unha forma de facer país ou unha rexión, de transmitir unha rexión. Para min, o viño, supón unha forma de expresión, unha forma de expresión. Temos que avanzar. Cantos anos levas neste mundo? Pois, no mundo empecé fai ahora mesmo xa 10 anos. Cando tomaches a iniciativa de meterte neste mundo? Bueno, pues pasado un pouco ese rebumbio, ¿no? De hormonal de adolescente, despois, ainda así, marcho para Santiago, vale? Ali fago ciencias políticas, pero xa ao final da carreira, bueno, pues xa me gustaba estar aquí, xa me gustaba probar os viños, xa me gustaba estar con meu pai na bodega e falar, oye, este depósito, a mí me gusta isto, a mí me gusta mi outro. Bueno, xa empezamos un pouco empecé a coquetear moito máis e máis e máis e ao final dixe, mira, vou a terminar políticas, claro. Bueno, máis ben obligaron meus pais a terminar. Xa unha pena que non termines, e, bueno, terminei e así como terminei xa me fun a facer un posgrado que hai en Madrid na Politécnica de Viticultura e Enoloxía. Eu no 2003, cando rematei o ciclo, si que xa me incorporei un pouco co tema de vendimas, algunhas prácticas sustituindo a xente, non de enólogo, por suposto, pero sí que ligado ao mundo do viño, sobre todo vendimas. No 2009 rematei a carreira de enoloxía e sí que xa comecei a traballar de enólogo mesmo. Se contamos desde que me criei entre viñas, diría que toda a vida. Toda a vida, non? Dende o sindicato, pois alego de todo, non sei. Casi 20 anos. Casi 20 anos, sí. Casi 20 anos. Moi pouco. Que as ondas nos levarán. Como viches os cambios que se produciron nas variedades e tratamentos fitosanitarios nesta zona? Bueno, a ver, quizáis a mí non me pillaron moitos cambios de variedades, quer dizer, cando me incorporei a zona dos Salnes a traballar, sí que quizáis o que é o máis representativo era o albariño, e agora empeza a repuntar un poquinho todo o tema do tinto, pero sigue sendo algo minoritario, non? Digamos que ao final o que máis o porcentaxe mayoritario é o albariño, cale non vivín esa transición previa. Entón, ahora hai un pouco máis, estamos máis focalizados no que é resaltar as cualidades, as características do noso viñedo. Se os valoramos dende o punto de vista ecolóxico, podemos dicir que positivos, porque buscamos a protección da fauna. Pero dende o punto de vista do viticultor, negativo, posto que o rebaixar a cantidade de materias primas que podemos dar, o que facemos é reducir os períodos de tratamento e aumentar a cantidade de tratamentos que damos. Co tanto, non facemos nada. Eses cambios van sendo paulatinos, non é que de hoxe para mañá cambies todo, sino eu recordo cando vim para esta casa que con 4 tratamientos de azúcar en polvo e sulfato de pedra, de cobre, pois coidaba o viño. Hoxe en día é completamente diferente, se non vamos aos sistémicos ou outros produtos que hai no mercado, é imposible. Cando foi o boom de Rías Baixas foi sobre todo na década dos 90, tamén algo do 2000, por suposto. Pero bueno, entonces claro, o que falábamos antes, primeiramente
moi centrados todos no que na variedade, na variedade albariño. Bueno, pois as bodegas estábamos moi centradas o que era sobre todo na elaboración. Bueno, porque a viticultura entendíase que xa eran nosos, xa viñamos facendo de tantos anos que herdábamos o viñedo ou a terra. É do ano 88, pero bueno, eu incorporeime aquí no 2012, claro. Eu cando cheguei, sí que, por exemplo, non se estaba elaborando nin traballando nada con tintos, e dende fai 3 anos comezamos un poquinho a elaborar tintos, sobre todo pensando pues, nas cepas centenarias que teñen os nosos socios, non? Pois é máis que é como un deber, ao final hai un patrimonio vitivinícola que non se pode perder. O feito de que, de certa maneira, se focalizase pois, o 90 e pico % da produción na albariña, nese sentido é unha ventaxa, porque che dá un mínimo volumen para ter esa visibilidade. Pero, por outra banda, é unha gran pena tendo variedades, tanto tintas como blancas, pero claro, sobre todo pensando nas tintas, que non temos esa visibilidade ni ese recoñecemento a nivel internacional, ni incluso nacional, pois é unha pauga moi grande, porque temos variedades tintas de unha excelente calidade, pois o Cariño, o Espadeiro, o Sousón, o Nacellao, e todas estas non se coñecen. A toma de contacto neste mundo foi herdado por iniciativa propia? Sí, bueno, eu penso que aquí podo contestar que ambas, porque, bueno, eu veño do mundo da dirección de empresas, a última empresa que dirixín foi unha gran bodega de Rías Baixas, e desde ese momento eu tive claro que o meu mundo era o mundo do vino. Bueno, a verdade é que eu, se me preguntaras isto cando tiña 18 anos, 18 xa non sei, pero cando tiña 15 anos non quería saber nada, ni do viño, ni das viñas, ni da aldea, ni da terra, non quería saber nada de nada. Pois o herdado o tema de traballar como viticultora e por a vida profesional, pois eso xa foi voluntario. E chegaches a sentirte discriminada en algún momento por traballar neste mundo tan típicamente de homes? Non. A ver, eso tamén depende con quen vivas e con quen te relaciones. O meu problema non. Eu teño a miña independencia, o meu marido me apoia en todo e eu a ele. No meu caso, sempre tuve moita sorte. O sea, non deberíamos decir ter moita sorte, senón que tiña que estar totalmente implantado e normalizado que se sou unha muller. A ver, eu teño que decir que sempre me sentín valorada e recoñecida no mundo profesional e laboral, sempre. Pero tamén é verdade que hai que decir que creo que por ser muller sempre o tes que demostrar. Eu creo que non, porque a nosa zona o que é agricultura sempre foi das mulleres. Baixo o mando, podese dicir, dos homes. Pero as mulleres eran as que se dedican exclusivamente á agricultura. Na adega na que traballaba, a propietaria era unha señora de máis de 70 anos, que había sido pionera dentro da denominación de origen. Ese teito de cristal que temos as mulleres, é certo, sí que é certo. En igualdade de condicións, sí que é verdade que un hombre sempre leva as de ganar. Eso é verdade. Pero bueno, hai que loitar pouco a pouco e con optimismo. Facelo de uso igualitario. normal, efectivamente, vale? Sin darlle normalidade, sin que seamos noticia. Una mujer alcanza un puesto... No, pero non somos... Nadie di, un hombre alcanza un puesto relevante, no. É fácil conciliar vida familiar e mundo laboral neste mundo do viño? Mira, non é fácil en ningún sector, nin no do viño, nin ningún outro. Fai falta moita axuda, moita comprensión, senón é totalmente imposible. Pero queda moito, Que eso é o que non temos que... Non hai que sentarse e dicir, no. Pois mira, era máis fácil conciliar antes que agora. Hoxe en día as mulleres todas traballan fora. Dende o punto de vista do viticultor é moi fácil, porque é un traballo que se te dedicas profesionalmente a él, podes conciliar perfectamente porque non tes un horario establecido, nin tes que aquelas horas, nin aquel tempo, podes dedicar as horas que ti queiras e cando ti queres. Pero se o vemos desde o punto profesional, que te dedicas
aparte de ser viticultor, a bodega e outro tema relacionado co viño, pois é máis complicado porque sí que lle tens que dedicar moita máis horas. Sempre ser moi notudo, eu estuve sempre con meu fillo desde que se levantaba hasta que se deitaba, levaba a escuela, o recollía, cando eran pequenos, cando iban a Parnas, que despois cando iban no autobús, como non era o mundo de hoxe non se poden deixar dormir nos solos. Eu nese sentido xa estive moito apoio tamén na casa sempre. E cando en algún momento tiña dúdas, sentíame culpable, sempre tiña o que recibía un impulsión e un ánimo, nunca me tiraron para atrás. Entón, iso fixo que, bueno, que volver a traballar. Que a veces tamén é un rollo, porque estás a casa a veces falando do traballo, cando a veces queres desconectar, bueno, ten a súa parte boas e a parte mala. No meu caso, ten máis partes boas que malas. Eu a verdade é que non teño queixa. Teño unha pequena e bueno, non teño ningún tipo de problema para a conciliación. Sacando a época de vendima, que é moi complicada, é moi difícil, esa é imposible, non se pode conciliar. A evolución do consumo de viño nas mulleres. Pois o consumo de viño nas mulleres vai aumentando. E ademais ese consumo que vai aumentando tamén fai que se fagan viños xa exclusivamente pensado para mulleres, polo tanto aumentamos o mercado do produto. Esa pregunta é a que menos me gusta, porque todo o mundo asocia, ¿no? Como que hai un perfil de viño para mulleres, é así un comentario bastante... E claro, bueno, sempre consumían, sempre bebían viño nas casas, sempre se bebeu viño na casa, tanto os homes como as mulleres. Quizá mellor, se viños a mellor, naquele entonces, se viña viño de fora un poquinho subido de grado, pois ela, por estatus, non podía bebelo, porque igual, claro, había que guardar as formas, non? Bueno, nos últimos 30 ou 40 anos a incorporación da muller ao traballo cada vez é máis plena, é máis capaz, cada vez estamos máis emancipadas e eu creo que iso tamén fai que seamos capaces de, bueno, pues ter criterios propios a todos os niveis, deles, por suposto, a nivel de viños. Eu recordo, era un mundo completamente diferente a este, como se evolucionado para mellores. Nas casas antes sempre se vivía viño, e vivían as mulleres e vivían os homes. Non había isto de decir o viño blanco para as mulleres e o viño tinto para os homes. Non, porque tampouco non había os blancos que hai agora. Que tal está o viño? Este viño de mulleres. Ese tipo de expresións creo que a día de hoxe non teñen cabida. Eu creo que hoxe en día as mulleres temos capacidade para decidir que viño queremos comprar e que viño queremos beber. E eu penso que, en certa medida, hoxe en día é bastante natural que sexa unha muller ou que vemos con naturalidade que unha muller sexa a que decide que viño se bebe. Quizás é máis o tema do tipo do viño, que todavía se escoita moito de este é un viño máis para mulleres, que se hai menos acidez, un poquinho máis de azúcar, como máis fácil, sí que é un comentario que está bastante, que se escoita moito. E a evolución do traballo da muller dende os anos 80 ata ahora evolucionou moito, quedouse estancado, como vedes vos dende o vosso punto de vista? Mellorou moito, en canto a salidas laborais, a darse de alta como autónomos na agraria. Antiguamente traballaban na agricultura, vendían nos mercados, vendían, pero sin ter un salario e cotizar na Seguridade Social. Agora, cos cursos que se implantaron a través das cooperativas, ter que especializarse para poder dar os produtos fitosanitarios, foron pouco a pouco facendo como unha profesión do seu traballo diario. Entonces, xa se dan de alta como autónomas da agraria, cotizan e ven un plan de futuro. Mentres que antigamente o plan de futuro só era para os homes. Sería, pois eso, a muller tanto atendería as viñas, como atendería as vacas, como atendería a huerta, como iría a vender ao mercado. Bueno, hai unha evolución moi clara porque desde os anos 80 hasta hoxe en día eu penso que pouco a pouco a muller foi incorporándose prácticamente todas as facetas dentro do mundo do viño. Sí, é certo que, bueno, por lo menos polo que se tocou ao principio, había moitas menos novas, que se todos eran homes, pero sí que hai un traballo detrás de varias mulleres que están ligadas ao mundo do viño que saleron moitos anos traballando como enólogos e como adegueiras, porque xa levan feito e fixeron un traballo moi importante para nós.
A mí tócame seguir con ese traballo. De das que incluso, bueno, pues o home migraba e quedaba ela na casa e a casa iba para arriba. Creo que tamén hai outro factor mellor que había que destacar ou mencionar, que en Galicia eu creo que é unha sociedade eminentemente un matriarcal. Entonces, de algún xeito, todos medramos en unha muller tomando decisións. Eu creo que eso de forma inconsciente nos incluye que o tomamos tamén como algo máis ou menos natural, que non nos choca. Tanto dentro de Gafrifaiso, eu penso que sorprende máis o posto de adelleira que o de etnóloga, porque ao final tens que saber moita, pensas máis en traballos máis físicos e demais, sin embargo, penso que Estes seguros están na terra, o noso ceo un perfecto compás. Ti senticheste valorada na tua profesión ou tuveches que facer outros traballos a maiores para sentir esa valoración? Bueno, como che comentín antes, eu teño que reconocer que sempre me sentí valorada e respetada e recoñecida, nunca tuve problemas. Pero, e la verdade é que sempre a nivel de hogar sempre tuve axuda. Pero creo que eso non é a tónica habitual. Todo eso tamén... Desde logo, nunca tuve máis que 4 anécdotas tontas que sempre hubo, que sempre vai haber, e sempre haberá, pero bueno, eso xa. Eu creo que no que é na agricultura, como é de tradición na nosa zona, tradicionalmente de mulleres, deste valorada. No, eu nunca tuve esa... A mí nadie nunca me dixo ti non veñas traballar que ti non sabes, ti non fagas isto, ti non... No, nunca me dixeron. Eu sempre fui, mirei, observei e pouco a pouco fui levando a cabo. Xa digo, o de facer o traballo do campo é personal, cada un vai na súa maneira, o importante é que lle dubas e que te Telescopio para ver lo que tes dentro. Sempre tuveches autonomía nas decisións vitivinícolas, non? Sempre. Aquí, nesta casa, as decisións se tomaron en conjunto. Nunca un foi por adiante e outro por atrás. Sempre que se fai algo, sea unha plantación de milheiro, sea unha compra dunha máquina para a bodega, sea o que sea, se toma en consenso. Hoxe, antes era máis o meu marido, e hoxe en día tomamos en consenso con os seus fillos, porque ao fin e ao cabo son os que están traballando aquí, e son, ao fin e ao cabo, o futuro. Bueno, sí, para ben e para mal eu teño autonomía en todas as decisións, tanto no que é no viñedo como é na bodega, absolutamente. Bueno, afortunadamente, sí. No meu caso, a parte que me corresponde a mí, teño decisión propia. Ao final, somos un equipo, evidentemente. A decisión final sempre é minha. Sopra, vento, sopra, que as ondas nos levará. Se reflexar o papel fundamental que ten a muller no ámbito da viticultura e que tanto podemos facer nós un traballo como un home. Podemos podar, podemos trasegar e podemos facer todo igual, como ben se reflexou nas entrevistas. Listo.